Semana do Libro e a un día da conmemoración do Día Internacional do Mesmo, mañá 23 de abril, pois é unha honra acoller a presentación de Ada Ester Ferrari. Unha fermosura de obra que entra por os sentidos, pero tamén por a inteligencia e o corazón. Aos seus responsables os temos aquí sentados: Olga Lalín, Esther Mendaño, Seso Durán. Olga Lalín e Seso Durán son profesores de ensino secundario nas especialidades de inglés e música, respectivamente. E son pais de tres rapaces, un deles, Manuel, de 5 anos, que foi diagnosticado con trastorno do espectro de autismo. Por eso, levan adiante varios proxectos de creación de contidos co obxecto de sensibilizar sobre a realidade alrededor do autismo e os mitos que aínda dificultan a súa comprensión e o seu tratamento. Esther Medraño, que é a Fada Esther, é terapeuta especializada en autismo e promotora, xunto con Emma Martínez Ovín, de Vínculo, Centro de Atención Temprana, un proxecto que naceu coa intención de responder ás necesidades específicas de nenos con trastornos no desenvolvemento e das súas familias. Os proxectos que os tres levan adiante en común incluen o blog Alto Alto como unha montaña, o proxecto audiovisual A Canción de Manuel e este conto ilustrado de Ada Ester. E non me podo esquecer, aínda que non este aquí presente, de Luz Veloso. Impresionantes son as súas ilustracións neste libro, así como todas as súas creacións. Un exemplo, os álbumes ilustrados Cullarapo Croque e A Nena a que non deixaban ser feliz. Ambos os dous de Miguel Ángel Alonso Diz. Moitas grazas a todos pola vosa compaña nesta tarde e aquí os deixo con eles. Bueno, eu son Olga. En primeiro lugar, quero agradecer á Biblioteca Pública Municipal, ao Servizo de Normalización Lingüística e ao Concello de Redondela que nos invitara hoxe a estar aquí para concienciar sobre o autismo. Por suposto, quero agradecervos a todos os que estades aquí hoxe neste acto de comprensión e de sensibilización sobre un trastorno tan complexo. Manuel é o protagonista da historia, un protagonista involuntario que ten 5 anos e que foi diagnosticado cando tiña 2 anos e medio con trastorno do espectro do autismo. O certo que nos sospeitábamos xa que a Manuel lle pasaba algo dende que era un bebé. O que pasa que non tiñamos referencias, non sabíamos dicir exactamente que era. Entón, como podedes ver nesa lámina, o camiño ata que finalmente Manuel foi diagnosticado foi moi longo, por moitos pediatras, psicólogos, etc., que ao final o doutor Eiris en Santiago de Compostela pois confirmou era o noso medo maior, porque, bueno, podíamos pensar que a Manuel lle pasaba algo, pero non queríamos que fose autismo pola gravidade, non? Por como soa esa palabra e o difícil que era entender en que podía consistir este trastorno. Entón, el mesmo foi o que nos derivou a Fundación Menela, a Vínculo. En Fundación Menela, en Vínculo, traballan equipos de profesionais especializados en autismo. En Fundación Menela confirmouse definitivamente o diagnóstico despois de varias sesións de observación. Vínculo convertiuse o centro de referencia para empezar a traballar constantemente con terapia con Manuel. Eso pois comezaría pois o diagnóstico de non nolo o 19 de xaneiro de 2011. Esa data xa non se nos pode olvidar nunca máis, porque é un impacto moi forte. Ti entras nunha consulta cun fillo que teóricamente é sano ou que pode ter un problema ou algo que non sabes moi ben o que é, resulta que sales con un neno que ti non esperabas, que non entendes que é o autismo, saes
completamente en shock e iso é o comezo dun camiño moi largo desde o descoñecemento absoluto da discapacidade, da diversidade funcional e do autismo. Nesta lámina, Víctor Alfonso, que é un artista vigués, fixo unha moi boa, reflexou moi ben a sensación que tivemos neses primeros instantes, que, como podedes ver, son dúas figuras moi pequenas, unha nai ou un pai co seu fillo, o camiño, e diante unha montaña grandísima, coa palabra, con un futuro que non sabes moi ben como vai a ser. Xusto neste momento de dor, de convulsión e de un sentimento pois moi desolador que arrasa toda a túa vida, ou polo menos non sentímolo así, pois tens que empezar a construir unha serie de recursos e de apoios para que o desenvolvemento do neno vaya polo mellor camiño e que a súa aprendizaxe sexa a mellor posible. Entón, nesta lámina, pois, reflexamos o que creemos que poden ser os apoios máis grandes para un neno como Manuel. Como podedes ver, está representada a familia como elemento activo, como axente fundamental que traballa co neno a diario en colaboración co Centro de Atención de Perán. Despois está o colexio, que é tamén un elemento fundamental na vida de Manuel. Está un nome propio, que é Raquel, que é unha profesora de pedagogía terapéutica que ven habitualmente a casa para axudarnos coas tarefas, coas rutinas da casa, pero cun enfoque especializado, porque o autismo é tan complexo ás veces que incluso as cousas pois, na casa, rutinas, teñen que ter determinados enfoques, facerse de determinado xeito, entón é necesario que todos os que estamos aí representados pois, sexamos conscientes disso e poidamos darlle o enfoque necesario. Está representada a sociedade en xeral, deberían estar tamén as administracións públicas pola responsabilidade que teñen en que se dé a información, en que se den os recursos para todas as persoas, para todos os nenos con necesidades especiais. E por último está a Asociación Andaina, que moitos de vos xa coñeceredes, que é unha asociación de nenos e nenas con necesidades especiais que actúa na comarca de Redondela, cuya xunta directiva con Antonio García Cabeza fai unha labor moi importante de traballo, de concienciación, de axudar a que as familias e a que os nenos teñan unha mellor calidade de vida. Non sei se me estou enredando, pero podemos pasar a seguinte lámina. Bueno, aí me quedo un momentito. Entón, bueno, estábamos aquí en que estábamos nese momento de dor, de shock, tamén construindo os apoios alrededor de Manuel. Entón, unha vez que tiñamos máis ou menos claros cales eran toda a andamiaxe na que se podía soster a vida de Manuel, pois situámonos nun ano desde o diagnóstico, sexo máis eu, quixemos aportar o que podíamos, o que sabíamos facer para darlle visibilidade ao autismo. Entón eu por aquela escribira varios textos, varios poemas, varias cousas que me pedía ao corpo facer, un día ensineillo a él, e gustáronlle moito, e iso servirnos como servirlle a él, como pretexto para facer o vídeo de Manuel, a canción de Manuel, coincidindo co día 2 de abril, que é o día de concienciación do autismo. Entón, así se chamou a canción de Manuel, e foi a nosa proposta persoal para darlle visibilidade ao autismo. Thank you.
facer dúas cousas. A primeira, iso, como vos dicía, aportar o que sabemos facer para intentar darlle visibilidade ao autismo. Por outro lado, tamén para nós era un xeito de protexer a Manuel, e dicir, de explicar que ten autismo, e de que eses comportamentos que ás veces na calle non se entenden, porque ademais non hai ninguna marca física que poida indicar que o neno padece ou ten algún trastorno, pois para nós era, entendimos que era tamén protexelo no seu entorno. Entón, este vídeo resume o proceso de loito e de aceptación que pasamos, pero ao mesmo tempo é unha declaración de intencións. Como había tanto que facer, puxémonos máis á obra. Entón, pensamos que tiñamos que facer unha acción máis constante, máis regular, que tivese máis consistencia no tempo para conseguir todos aqueles obxectivos ou polo menos poñelos no camiño para facer visible o trastorno do espectro do autismo, tamén para acompañar a moitas familias na medida das nosas posibilidades sempre, pero para intentar que algunhas familias encontrasen de algún xeito pois algún alivio, alguna referencia nun blog. Tamén intentamos, na medida do posible, acabar cos falsos mitos en torno ao autismo, que hai moito, xa o sabedes, hai moito descoñecemento ao respecto, e de feito a nós cando nos deron o diagnóstico, pois eu intentaba pensar que era o autismo, e non sabía por onde, non sabía facer unha idea, e o único que me viñan á cabeza eran ideas como que Manuel non podía ter sentimentos, como esa imaxe dun neno completamente aillado. Entón, por eso tamén este blog, para axudar a desmitificar algunhas ideas que hai ao respecto do trastorno. Tamén para favorecer a igualdade de oportunidades, a inclusión na sociedade, e promover ese cambio que é tan necesario, que nos pode axudar a través da comprensión social. Entón, bueno, estábamos nese momento no que decidimos os tres que estamos aquí que queríamos facer algo máis. Estábamos dubidando sobre o nome do blog. Un día Manuel dixo, bueno, o blog chamase Alto Alto como unha montaña. Un día que estábamos no parque, que moitos de vos nos miraredes, sobre todo o pai con Manuel no columpio, veña a darlle ao columpio, veña aí todo o tempo porque é a súa un dos seus intereses, pois díxome alto alto como unha montaña. Daquela Manuel aprendera a ler cos pictogramas, con contos adaptados, entón foi capaz de adaptar unha frase dese conto á realidade. A mí pareceume inmediatamente unha metáfora moi bonita do futuro que tiñamos que intentar conseguir para él. Estaba no parque, no seu bambán dourado que eu quería construir na canción, e ademais enlazar coa montaña invisible da que falábamos tamén. Entón, pensamos que era un nome bonito que representaba moi ben as nosas expectativas para o futuro de calquera neno con autismo. Despois de levar tempo xa no blog, finalmente veu o conto a Esther. Naceu como un agradecemento persoal, a implicación, as horas que Esther lle dedicou a terapia, o traballo que fixo, pero despois fixose realidade porque pensamos que era unha boa maneira de seguir concienciando. O certo é que ela non quería que se chamara a Esther. Este es un pacto colectivo hecho por el compromiso y la obra de Dios. Sería imposible abordar
abordarlo solo en esta sesión, así que van a ser unas pequeñas pinceladas para explicar luego las metáforas del cuento. Para empezar, pues hablar que el autismo no es una enfermedad, es una manera diferente de comprender el mundo. Las personas con autismo ven, escuchan y sienten, pero su cerebro procesa de otra manera esa información, por lo tanto, su manera de ser, de estar, de relacionarse, es también diferente. Cuando hablamos de espectro del autismo, la palabra espectro simplemente quiere decir variabilidad. Ellos, al fin y al cabo, son como nosotros, y a nosotros nos llaman al espectro de la normalidad, tampoco somos exactamente idénticos. A ellos les pasa lo mismo, mantienen su individualidad, pero comparten alteraciones comunes en las áreas de la comunicación y el lenguaje, la interacción social y la imaginación y los intereses. Se dice que existen tantos autismos como personas con autismo. Por eso, para enseñarles, para que aprendan, el tratamiento óptimo tiene que ser personalizado en base a sus características y sus necesidades individuales. Es fundamental lo que hablaba Olga todo el tiempo, de que las personas que lo rodean al niño comprendan su condición para saber ajustarse a él y trasladar los aprendizajes a los contextos reales donde luego vive el niño, su casa, la calle, el parque. Hablando sobre los mitos también, pues a nosotros nos llegan muchas veces las familias que cuando reciben el diagnóstico no son capaces de identificar el autismo en el niño, porque de alguna manera la sociedad nos ha trasladado una imagen de aislamiento, de que no se relacionan, no se comunican, no hablan, están encerrados en sí mismos, y eso no es exactamente así. Luego esa expresión no coincide exactamente con la que tiene tu hijo, pero sí es cariñoso, pero sí sonríe, pero mira, y no son capaces de identificarlo. Por eso me gustaría poner un par de ejemplos no es que no habla, no es exactamente que no hable, puede ser que sí, que no tenga lenguaje oral. Puede ser que hable, pero que lo haya aprendido de manera muy repetitiva, pues a través de los dibujos. Puede ser que hable, pero utilice el lenguaje de una manera inusual, como para recitar letras, números, pero no para pedir lo que desea. Y también puede ser simplemente que el lenguaje no sea lo esperado a su edad. También sobre el mito de que no se relacionan, pues me gustaría decir que sí que es cierto, pues que en determinada situación se pueden aislar, pero más como un recurso de protección que porque no quieran hacerlo. También muchas veces pueden relacionarse de manera inapropiada, pero porque no saben cómo hacerlo bien. Y vale, con todos estos ejemplos lo que quería decir que existen conductas tan variadas que significan autismo, porque hablamos de alteración, no de ausencia. No es exactamente un no, una negación, un no se relaciona, un no. Es una alteración, no es como el desarrollo típico. En todos los casos es diferente. Ellos pueden aprender, como hablábamos antes, de una manera personalizada y sobre todo de forma explícita y con apoyos visuales. Ellos aprenden a través de imágenes, las imágenes garantizan el significado y les ayudan pues, a entender esas cosas donde está la alteración. Y con esto, sin extenderme mucho más, iba a pasar al significado del cuento. El cuento habla de logro y de aprendizaje de un niño con autismo, pero basándose en el trabajo de la terapeuta, desde ese prisma. El cuento habla de un hada que teje una cuerda, que simboliza, la cuerda se simboliza de alguna manera los apoyos que recibe un niño con autismo. No deja de ser, perdón, la terapeuta que está coordinando, diseñando, elaborando ese material. Pero refleja que para elaborar esa cuerda necesita un hilo muy importante que es el que le dan los papás y las mamás, que es el de la confianza. Esto de alguna manera en la realidad es completamente así. Nosotras necesitamos que entiendan nuestras actuaciones y lo que estamos haciendo para que puedan ayudar al niño, para que puedan entender el autismo. También en el cuento se dice que el hada vive en una casa sin puertas porque tiene que ver con la terapia. Nosotras en nuestra sesión existe un espacio para las familias que está abierto. Ellos de alguna manera pues, participan en todo momento del proceso, acuden a la sesión semanalmente y se les implica en esa intervención. Un objetivo implícito para nosotras es que tienen que comprender el autismo. Para comprender por qué actuamos así nosotras, para ayudar al niño
y para ellos ajustar las expectativas que tienen sobre el futuro. Y también, si no comprendes todo esto, no puedes valorar los avances que hace el niño, que son pequeñitos, pero existen. En este proceso de capacitación de las familias, cuando los incluimos, habitualmente acaban de recibir el diagnóstico. Entonces, por mucho empeño que nosotros le pongamos en un inicio, tenemos que respetar unos ritmos, porque están pasando un proceso de duelo y de aceptación. Eso en cada familia se afronta de una manera diferente, o incluso en cada papá y cada mamá, aunque sean de la misma pareja, llevan ritmos diferentes, que nosotras tratamos de respetar, pero nunca olvidarnos que eso esté ahí y que muchas veces es un bloqueo el dolor que sienten, y no es que no quieran hacer caso realmente de tu demanda, es que aún están digiriendo esa noticia. En el cuento pues, dice que el hada tiene el don de convertir las lágrimas en pozos de deseos, haciendo un poco una metáfora con la guía que les ofrecemos a los padres para reconducir ese dolor inicial al trabajo diario con el niño. Porque de alguna manera, si trabajamos el presente, estamos asegurando un futuro para ese niño con autismo. Y esto, con toda esta simbología, es como hemos expresado cómo el hada ayuda a los niños especiales a crecer. Y yo, con esto acabaría y le paso la palabra aquí. Haz eso. Bueno, como a mí no ha llegado, me queda más que decir, porque se lo dicen todos muy bien ellos. Ben, despois de levarmos o xoc do diagnóstico, de empezar todo o proceso, de tratamento e tal, un ano despois, pois pensamos eso que podíamos facernos para axudar un pouco a concienciar sobre o trastorno do espectro do autismo. Entón, bueno, o mellor é facer o que máis ou menos sabes, ou levas facendo o tempo. ¿No? Entón, a raíz de textos que escribira Olga sobre o asunto, comenzamos co proxecto da canción de Manuel, que leva xa 3 anos, que é un proxecto que facemos é absolutamente feito na casa, no sentido de desde a composición, a grabación, e todo, como consiste na escrita dunha letra, na musicalización desa letra, nos arranxos, a interpretación, a grabación, e despois o vídeo, ¿no? Porque o medio, as posibilidades de comunicación que nos permite a rede multiplicarse esa aportación, xa, a túa aportación ten un componente audiovisual, ¿no? É fundamental. O texto, como si mesmo, pode ter unha, digamos, pode chegar, pode ter un alcance, pero creo que todos somos conscientes de que non hai nada que teña máis alcance que a combinación de todos os recursos posibles, en ese caso, un vídeo que unase o texto, que unase a música, e as imaxes, lógicamente, pois nos ia dar a posibilidade de comunicar de unha maneira máis rápida, de unha maneira máis eficaz. Entón, comezamos co proxecto audiovisual, xa miraste o primeiro vídeo, que foi no 2012, xa, o ano seguinte, dixemos o de Ali Estarelli, fai pouco, pois fixemos público, claro, o 2 de abril, que é o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo. Fixemos público o terceiro. O final, posta enredar, isto vai acabar en un disco enteiro que estamos rematando, que supoñemos que como moi tarde estará listo no outono. Prácticamente toda a parte, estamos toda hora, bueno, toda a parte técnica e tal, e supoño que, bueno, non, xa está ben, xa, 2 anos ao final traballando no asunto e hai que darlle xa un límite, ¿no? Entón, para setembro seguramente xa teremos, que será posiblemente o seguinte proxecto no que nos metemos como digamos, como creadores de contido físico, ainda que hai moitas cousas aí que irán saindo, ¿no? ao longo do tempo. Entón, a canción de Manuel fala, cada unha das cancións fala sobre o autismo, fala sobre algún dos aspectos disso, ¿no? A primeira canción era sobre hai moito que facer, ¿no? Todo eso de xa que estás aquí, ese me dixe
chegaba sin, ¿no? sin a saber, sin, antes de que estuvieras aquí, se me dixeran que chegabas tal como eres, pues, pues sería mellor, ¿no? Sería incluso intentaría ser mellor como pai ou como nai, pues espera un pai ou nai normal. Despois a seguinte sobre ali estarei se todos interesados miraron en YouTube, hai unha cale que se chama a canción de Manuel, están bueno, pois esa canción de Manuel en YouTube saben todos esos vídeos. Sobre o segundo vídeo é sobre bueno, o amor incondicional que todos os pais sentimos por os nosos fillos, ¿no? Que digamos un amor absoluto incondicional, ¿no? Que se siente por os fillos, prácticamente aí está o asunto, ¿no? Bueno, pues eso é algo que bueno, que sentimos todos os pais, ¿no? Bueno, despois sobre este ano que vou coñer agora, que se chama Oito, fala sobre eso, sobre esa adquisición da linguaxe que teño un pouco extraña de que ás veces de dúas cousas, de ese interese pola liña, ¿no? Polas estruturas que se repiten, que se poden recoñecer, e despois sobre os números que tamén están asociados, ¿no? Que os sentimentos, ¿no? Por iso. Sí, bueno, claro, pero digamos que intentan ser non unha maneira non exactamente un, digamos, non temos unha planificación, este ano a canción vai sobre isto, escribimos sobre isto, non. É dicir, é a partir das letras que escribe Olga, como despois vai aparecendo. Vamos, claro. A un trastorno sobre o que existe tanto descoñecemento e sobre o que todos temos responsabilidade como sociedade en xeral. Eu sempre dicía e pensaba ao principio que Manuel sería que nós non lleguíamos poñer límites a Manuel, que os límites os podía él, pero o certo é que ás veces cando saes á calle atopaste con que aí é onde están as barreiras e os límites. Entón, eu quero agradecervos de novo a vosa asistencia aquí, porque seguramente que despois de hoxe, pois, todos estaremos un poquinho máis sensibles ao respecto. E, bueno, grazas por vir de novo. Antes foi en relación co, non sei se coñecedes, bueno, moito seguro que sí, como se chama, a teoría das nais nevera, que naceu, Esther pode explicarlo mellor, creo que cos irmáns. Sí, bueno, houve unha teoría hace moitos anos, sin entrar moito en ello, que hablaba de que el autismo se generaba por un problema de vínculo con la madre, ¿no? Entonces las señalaban como madres nevera, culpabilizándolas y en muchos casos incluso aislándolas del pequeño.
Esto data de antaño, pero fue una teoría que se extendió y de alguna manera siguen quedando resquicios, que era lo que hablábamos antes con ella, que no exactamente así, pero de otra manera, pues también Ola tuvo una experiencia de haber ido a una psicóloga pues, que le decía que estaba tan obsesionada con el niño que igual ella le estaba generando el problema a él. Sí, la historia era que, bueno, yo evidentemente estaba preocupada con el niño, entonces la o que facía era preguntarme todo o tempo polo neno, pero tamén incidindo na miña visión sobre o neno, non? Seguramente a visión que dites sobre o neno fai que non se poida mover con liberdade preguntándome, por exemplo, por que quería que alguna pregunta que no blog está, non? Por que queres que te chame mamá? Bueno, é que cando un neno non te chama mamá con 2 anos, é que pasa algo raro. Entón, tites moitas sensacións que ás veces pasan como escondidas debaixo de cousas que son habitualmente, que poderían ser típicas dun neno, pero hai outras que cantan, non? Por dicilo coloquialmente. Entón, que me devolveran esa pregunta de por que queres que te chame mamá? Home, eu, a verdade é que non souben reaccionar. E quedeime coa pregunta aí metida 2 anos hasta que fun capaz de explicar por que quería que me chamara mamá. Evidentemente, había moitas outras cousas, pero esa era máis sintomática de que algo non ia polo camiño correcto. Entón, esa tradición, non, de culpabilizar a unha nai sobre o que lle está pasando de facer invisible, todavía está moi vivo o estigma sobre os síndromes ou enfermidades mentais. É dicir, é algo que todavía existe. Eso vémolo constantemente. Por exemplo, eu estou moi cansado de escoitar as etiquetas que se lle poñen os TDAH, é dicir, que parece que os nenos que se diagnostican con trastorno de hiperactividade, etc., que parece que se de repente houbera, digamos, unha epidemia de gripe, ninguén teria ningún problema, unha gripe, digamos, seria, ¿no? Ninguén teria ningún problema, decir, que esa neumonía ou esa gripe falaríamos abertamente, ninguén se lle ocurriría decir que lle estamos ponendo unha etiqueta de que ten gripe, en realidad é o que é un mal criado que ten catarro, ¿no? Bueno, pues, eso estamos vendo todavía con todo aqueles trastornos que teñen que ver coa mente, ¿no? Porque eso é moi antigo, é dicir, temos como, digamos, por motivos culturais, bueno, moi antiguos, ¿no? Religiosos, non, antes, quero dicir antes, non unha religión concreta, sino de detrás, ¿no? Hai un estigma, parece que non hai ningún problema en falar de calquer cousa, calquer enfermidade, calquer síndrome, calquer trastorno, que non sexa algo que afecta a mente. Moitas veces, por exemplo, se pode falar abertamente que un vai ao especialista do Riles, pero non de que vai ao psiquiatra, ¿no? Todavía eso existe. Entón, eso tamén o notamos, ¿no? É dicir, que parecía que ti non queres que che digan que tu fillo ten autismo, nin que ten nada, evidentemente. Entón, eres un pouco víctima tamén desas cousas, ¿no? Porque faz caso que non debes, moitas veces, ¿no? E mellor faz caso que che di o corazón, ¿no? Que está pasando. Entonces sí que somos testemunhas da persistencia de prexuizos, da persistencia do estigma da enfermedade ou do síndrome que ten que ver coa cabeza, ¿no? Eso sí, pero incluso profesionais, psicólogos, non experiencias así bastante. Bueno, porque o percorrido ata chegar ao diagnóstico é moi longo, porque de feito as primeiras semanas de vida de Manuel xa estábamos mirando que algo pasaba, ainda que poida parecer así tal, pois non sei, era como todo moi raro, era todo moi extraño, que pasa que nós non tiñamos referencias para saber o que pasaba, primeiro porque éramos pais primerizos. E segundo, porque despois, como éramos pais primerizos, pois tampouco valía o que dicíamos, non? Hai como vos queixades, hai como tal. Despois non sabíamos explicar moi ben, o camiño é moi longo. Nese camiño tan longo atopaste con xente que bueno, que aínda ten prexuizos, que aínda que teña formación, pois ao final as enfermidades mentais, os trastornos, os síndromes, pois parece que non é tan fácil, non é tan...